A de prensa da xuntanza do Consello das Mareas que tivo lugar esta mañán nun formato ampliado co grupo parlamentario no Congreso dos Deputados cos efectos de trazar a estrategia política das negociacións en curso dos orzamentos xerais do Estado para o ano 2019. Falaralles en primeiro lugar a miña compañera Alexandra Fernández sobre cal é a situación actual, cal foi o íter hasta chegar a este momento e despois eu darei conta de cales foron os acordos adoptados polo Consello na mañán de hoxe. Ben, nesta reunión que mantivemos entre o Grupo Parlamentario e o Consello das Mareas, hai unha posición conxunta, unánime, de recoñecemento de que estes son uns orzamentos pésimos para Galicia, que son un mazazo para o noso país, e unha posición clara e rotunda respecto da posición de cara aos orzamentos que é o noso non a estes orzamentos, por dúas razóns claras, pola pérdida de peso do noso país respecto do conxunto do Estado e alén das cifras da falta de modelo de futuro para o noso país nestes orzamentos, porque alén das cifras o que se visibiliza nestes orzamentos é que son os orzamentos de continuidade do modelo do Partido Popular. Cando remate a alta velocidade non hai outro proxecto de país máis que o do sector servicios e a turistificación, pero a continuación do modelo de desmantelamento dos nosos sectores productivos clave, a non aposta pola vertebración interna do país, etcétera, por un proxecto de país, como digo, de futuro. Polo tanto, emplazamos ao Goberno a que escoite a Marea nunha negociación. O Goberno ten que mover ficha. A única ficha que está movendo o Goberno neste momento é a da ameaza da posibilidade da entrada da dereita nun Goberno, pero as forzas progresistas, as forzas independentistas non vamos a dar un cheque en branco baixo ameaza. A ficha que ten que mover o Goberno ten que ser a ficha da negociación, ten que ser a ficha de desenvolver os apoios e a negociación con aquelas forzas que lle demos o apoio na moción de censura. Ten que ser consolidar esa maioría alternativa a dereita mediante o acordo e mediante a negociación co resto de forzas políticas. Por eso, como digo, a estrategia que vamos levar adiante é a de exixirlle unha negociación ao goberno de Sánchez. Sí, no que estuvemos discutindo esta mañá no Consello das Mareas foi establecer precisamente cal vai ser esa estrategia de negociación a partir de agora. Demos conta, incluso no día de onte, de cal foi o resultado hasta agora desa negociación, de cal é a situación actual, e hoxe a dirección acaba de fixar a posición de como se vai producir esa negociación de orzamentos. Quero referirme a 4 puntos principais. O primeiro deles, cal serán as líneas vermellas para esa negociación co goberno do Partido Socialista. E nese sentido quero deixarles claro que existe un documento político que é a Axenda Galega do Cambio, que é o noso documento de referencia, e dentro dese documento é do que fixaremos as concretas líneas vermellas. Pois xa avanza unha cousa. Houve un descenso nos investimentos en Galicia alrededor do 20% con relación aos orzamentos anteriores e na media do Estado subiron un 18%. Por lo tanto, existe un diferencial de 38 puntos de investimento de Galicia con relación ao conxunto do Estado que nos parece que é inaceptable e que desde logo o goberno de Pedro Sánchez xa pode tomar iso como liña de referencia sobre como ten que conducirse unha negociación en que, polo tanto, dentro de eso nos concretaremos na Axenda Galega do Cambio cal son as liñas vermellas, pero que en todo caso están dimensionadas nesa idea de non discriminación do conxunto do noso país con relación ao conxunto de investimento. Decimos eso tamén porque, como manifestou a compañera Alexandra, é necesario para nós que os orzamentos teñan unha doble dimensión, unha dimensión por unha banda social e por outro lado que permitan o desenvolvemento endóxeno das nosas potencialidades, o desenvolvemento endóxeno mediante o investimento en infraestructuras, mediante o investimento real en coñecemento e que produza, por lo tanto, a creación de oportunidades para a elevación do PIB, para a creación de oportunidades de emprego, de asentamento socioeconómico, e iso é algo que nos está producindo e que entendemos que existen determinadas variables que están contidas ou que deben de estar contidas aí e que non se produciron. E, por lo tanto, esas son as liñas vermellas que conformarán o noso eixo e que concretaremos, ademais, en fitos concretos nos próximos días. En segundo lugar, a negociación directa co goberno por parte de Marea. Esta organización desenvolverá unha negociación directa porque nos entendemos que solamente así se poderá comprender perfectamente cal son as necesidades que temos como país. Estamos falando, non estamos falando simplemente dunha cifra arriba ou unha cifra abaixo, estamos falando dun modelo de Estado. O Partido Popular e o Partido Socialista elaboran os seus orzamentos concibindo unhas áreas do Estado que son as xeradoras de riqueza
e o resto de áreas que se entenden como áreas subsidiarias, áreas subsidiadas, áreas que algún xa denominou esa España vacía, que son os perceptores simplemente da solidaridade e do excedente de riqueza que se xenera noutras áreas xeográficas do Estado. Pois ben, para nós ese non é un modelo de desenvolvemento de Estado, nós queremos un modelo de desenvolvemento diferente, onde se crean as potencialidades do propio país, onde se crea no desenvolvemento endóxeno de Galicia, e iso é algo que hasta agora nin o goberno de Mariano Rajoy, co seu delegado en Galicia, Núñez Feijóo, nin o goberno de Pedro Sánchez están tendo en conta. Ten que se trasladar isto e ten que cristalizar nun acordo bilateral entre Marea e o goberno, un acordo bilateral que necesariamente terá que ter dúas características, terá que fixar as líneas vermellas das emendas parciais, o fixo concreto deste traballo, e en segundo lugar debería ser antes o debate de totalidade, para que nos podamos ter unha posición fixada no debate de totalidade. Nos non podemos dar un cheque en branco a hora da emenda de totalidade para despois que nas emendas parciais non se cumpla nada do comprometido. Por lo tanto, ese acordo ten que ser previo e ten que reflectir partidas concretas. E finalmente, será a dirección de Marea a que, no seu momento, fixe a posición definitiva de voto tanto na emenda de totalidade como en relación ás emendas parciais. Hoxe a decisión é clara e é contundente e é non os orzamentos xerais do Estado para 2019, porque non permiten o desenvolvemento do noso país, porque perpetúan un modelo de Estado que nos contribúe a permanecer na dependencia. Nos creemos no noso propio desenvolvemento, no desenvolvemento endóxeno polas oportunidades que xeneran os investimentos. 38 puntos de diferencia que a media estatal son inaceptables e, por lo tanto, nesas coordenadas nos non vamos a apoiar os orzamentos xerais do Estado. A posición que finalmente resulte será que fixe esta propia dirección política unha vez que remate un proceso de negociación. Emplazamos desde xa ao Partido Socialista e concretamente ao goberno de Pedro Sánchez a abrir unha carta de interlocución que desde Marea tamén lanzaremos por propia iniciativa para poder levar a cabo esa negociación co desexo evidente de que rematen un fin. Nos vivimos en política para mudar as cousas. Mudar as cousas significa comprometerse políticamente e comprometerse económicamente. Agora ben, ten que quedar moi claro e é unha mensaxe que lanzamos ao conxunto da ciudadanía galega. Nós non imos regalar os nosos votos, nós non imos regalar o noso apoio a uns orzamentos ou a uns acordos que non supoñan unha mellora sustancial das condicións de vida da ciudadanía galega. E iso ten que quedar moi claro e iso foi a posición que saliu hoxe de forma unánime no Consello das Mareas. Se queren formular alguna cuestión.